Bo día. No Vellas Novas de hoxe imos falar de varias cousas que están de actualidade, para o cal está aquí Ana Isabel Santiago, Anxos García Fonte, Manuel Doval e Emilio Romero. Como este é o 27º audio podcast e máis vídeo podcast, pois empezamos con temas que están inmediatamente de actualidade, como é o da voladura das torres de refrigeración nas pontes e o patrimonio industrial, e tamén vamos a falar da cultura verbenera do noso país e máis do voto masculino que queren introducir os grupos de extrema dereita e non tan extrema, que é unha cousa que, bueno, aquí hai que, o de Vellas Novas é que ven perfecto, porque temos que volver a cousas que xa se daban por feitas e resulta que non estaban tan feitas, en fin, bueno, abrolles paso ás miñas compañeiras e que xa lo que Dios quiera, decía. Porque estas mulleres empezan por calquer cousa, remata Manolito por donde lle dá. Empezamos mal con ese comentario con aroma misóxeno. Sí. Todo se pega. Bueno, veña, adiante. Arrancamos. Torres. La vai. Bueno, viña escoitando. Viña eu escoitando a radio cando viña para esta tertulia de que hoxe vais a proceder á voladura das torres de refrigeración da antiga central térmica das Pontes, non? Para moitos é un acontecemento, casi vai ser como un espectáculo visual, polo menos así é como o venden. Entón pareceume interesante discutirmos aquí sobre a polémica, en certa medida, que hai socialmente sobre os que queren conservar ese patrimonio industrial, todas esas construcións que teñen que ver coa explotación do carbón nas Pontes de García Rodríguez, e os que defenden que, unha vez rematada a súa función, pois o máis sensato é eliminalas para aproveitar os terreos para outra cousa. Actualmente, como sabemos, o que antes era unha concesión de Endesa, agora foi comprado por unha empresa italiana, así que cambiou de mans, entón aí está a polémica. Eu teño a miña opinión, pero, bueno, como xa falei aquí... Estaría ben que a veras, Claro, estaría ben empezar por aí. Vimos a eso, non? Claro. Sí. Bueno, pois a miña opinión é que eu tampouco lle dou tanto, francamente, o mellor é ignorancia miña, pero tampouco lle dou tanto valor ás torres de esas de refrigeración. E si temos que conservar todo o que se construiu hai, non sei, 30, 40 anos, que transformou tremendamente a paisaxe desa zona, ademais tuvo un impacto moi agresivo, non? Hai un antes e un despois da instalación da central e da mina nas Pontes. Se a eso agora lle vamos dar un valor simbólico que todos temos que adherirnos e defender, eu, francamente, prefiro outras construccións, outros valores simbólicos, gastar o diñeiro noutros edificios que teñen para min máis, non sei, máis sentido. Eu entendo que sí, que foi importante para moita xente, foi un medio de vida, foi en certa medida un motor económico durante unha época, pero tamén temos que ver o que ven despois desa industrialización tan brutal, a posindustrialización, que é o que nos deixou unha natureza ferida, un entorno brutalmente alterado,
socavón enorme que agora é un lago e intentan vendelo como unha maravilla da natureza, non é? Sabes que é todo artificial, en fin, para min eso non ten un valor como para conservalo, para gastar diñeiro dos nosos impostos para conservar eso, francamente. Porque, desde logo, a empresa non vai poñer un duro. Se lle costa cartos, non vai poñer un duro. Xa sabemos como se fan aquí estes traspasos de empresas, de que eles collen os proveitos, pero fuxen das obrigacións. E sempre son as administracións públicas as que se fan cargo de todos os debes e de todos os problemas que trae aparellado unha explotación deste tipo. Bueno. Dalle, Manolo. Manolo, a ver. Sí. Mira como che deixei, Sí. A ver. Para rematar. Pum. Eu creo que é un tema interesante. Como casi todos os que tratamos. Como casi todos os que tratamos Ben aquí. apostillado, sí, señor. Ben. Pero como pasa sempre nestes casos, se chega a feitos consumados antes de resolver as cousas que se acordan. Que quero decir? Hai exactamente un ano, o Pleno das Pontes aprobou por unanimidade unha modificación, creo que é da ordenanza de solo industrial ou así, para permitir que se redefiniran posibles reutilizacións de solos industriais que foron no seu momento, para ver que é o que se podería facer con eles. E dentro dos cales estaría, pois, efectivamente, que se fai con as torres, que se fai con a chimenea, que se fai co parque, etcétera, etcétera, tal. Bien, hai un ano de todo isto, non? O acordo plenario semella que non ten valor ningún, que non ten importancia ninguna, e que ademais non se fai cumplir, porque desde aquela o que pasou é se tirou un elemento que non solamente, eu penso que tiña unha importancia desde o punto de vista da construcción alucinante, que era todo aquel parque cuberto tal, que podía ter, pois, vamos, eso para un concello como As Pontes sería unha área tremenda para calquera historia, porque estaba cuberto, tiña unha capacidade enorme, ala foi. Metérono, tirárono e rachárono. Ora ven a segunda parte, que é tirar as torres de refrigeración. A terceira será o tema da chimenea, obviamente, non? Claro, e polo medio, digo eu, de que valeu ese acordo plenario se depois ao final non se cumple nada. E a donde vou? Eu creo que hai elementos que corresponden ao que foi, incluso coincidindo co que dice Anxios, nunhas etapas que eu vivín, porque nos anos 70 As Pontes, cando se estaba montando a chimenea e tal, tuve moita relación coa localidade das Pontes, con xente dali, vivimos como se xestou todo aquel xigante, non? A agresión que supuxo, obviamente, tal. Bien, Endesa quitou os cartos que tal, e como dice a canción, take your money and run, colle o diñeiro e escapa. E na práctica é o que está facendo, non? Entón, a min preocúpame, entendendo que poida haber opinións de todo, eu creo que hai elementos que hai que mantelos. E creo que o patrimonio industrial en algúns lugares de Europa, eu comentaba antes a micro pechado, eu non sei se era en Alemania ou onde era por aí, unha torre similar a que hai nas Pontes e tal, mantívose, se fixo un plan de usos e incluso estaba reportando beneficios económicos nun plan perfectamente xestionado, non é poñelo ali e que vaya quen queira. Todo iso haberá que darlle, digamos, unha utilidade. E vou a algo máis próximo. Instalacións militares. Valdoviño, Narón, Ferrol, Ares e Mugardos. Aí está todo. E levamos 40 anos con esta historia. Defensa non se quere desfacer delas, quixo vender algunhas. No meu concello, por exemplo, vendeu algunha, que comprou un enxeñeiro de Minas, e ao día seguinte de comprarla empezou a quitar pedra e tuvemos que
pararlle a obra, e ali quedou, non se gaño, en fin, entón, digo eu, home, eu non sei se iso ten moitísimo valor, pero ten un valor estratégico, e depois eu creo que, ese remato, creo que ten un valor na conciencia colectiva. Entón, eu creo que o peor que pode pasar é que siga marcando os pasos Endesa, en este caso. Endesa quere tirar todo porque os terrenos como son dela quere seguir especulando. En plan, puro e duro. E remato con unha pregunta envenenada. Cuidado, Que opinades se tiran a grúa pórtico de Astano, da antiga Astano? Xa tirou o vento casi. Bien, aí queda a pregunta. O patrimonio en todas partes é un problema como xestionalo. Nos portos teñen unha legislación que é bastante agresiva, que no momento en que se acaba a concesión hai que tirar a instalación. Sexa o monumento mellor que non este afectado por ordenación local, non sei que tal, pero a idea en principio é tirar todo aquilo que non dá cartos inmediatos. O normal é que agora que hai, por exemplo, na costa unha catalogación do patrimonio, pois a nivel industrial que existira exactamente o mismo, non? Que al haber algún organismo que teña todo eso catalogado e que decida que se tira, que non se tira, como, de que xeito, que usos se poden dar alternativos a todo ese tipo de cousas, eso que non existe, entón cada un fai como lle parece. Eu debín de ser dos últimos en sair das pontes cando se fixo o plan de actualización de mina, non? Que foi o que fixo todo o furado ese, o lago, cando todo o sistema de cintas transportadoras, todo eso, e incluso o parque seguinte tamén anduven por ali. E sempre se falou, bueno, isto é copiado, era bastante copiado de un modelo alemán de Besergite e de outros que tiñan parques parecidos en Alemania, o que era daquelas, os que empezaron eran alemáns, había alemáns orientales e alemáns occidentales. Entonces o tratamento de todo ese tipo de cousas era diferente, pero basicamente se trataba de eso, de facer un lago igual que tiñan eles ali e recuperar todo o entorno. Claro, se queres recuperar todo o entorno a nivel de natureza, tens que tirar todo o que hai. Que, entre outras cosas, home, o patrimonio industrial mayoritariamente non é demasiado bonito, nin fácil de integrar en según que cosas. No barrio de Poblenou, en Barcelona, acabaron integrando as chimeneas todas das fundicións que había por ali, eso, pero claro, son elementos moito máis pequenos, usaron como ascensores, como non sei que, tal, bueno, aquí, oye, na chimenea, pois igual se pode facer un mirador cojonudo con un ascensor que non sei que, tal, que, por certo, o de Coruña ven hoxe, o do Monte San Pedro, ven que xa ala foi, que xa non ten arreglo, que depois de 4 anos parado, que eso non vale para nada, que non son capaces de amañar. Bueno, entón aquí, claro, o tema é o que dicía Anxios, o que falaba desde a pasta, quen pon a pasta a todo isto? Entón, se non hai un organismo que lle diga a empresa, oye, é que ti todo isto, ao final, que vas a facer? Que teóricamente está presentado, que facer cando remate todo? Eu penso que o mellor en patrimonios industriales é devolver todo á natureza ao máximo que se poida. E se hai algunha instalación que creo que falan do nudo de distribución eléctrica e tal, non sei que se pode conservar para outros usos ou para pasar a patrimonio público para darlle outro tipo de utilidade, pois hai que facelo. Pero todo isto hai que facelo antes. Non é cando eles te dicen, oye, que vamos tirar xa cachisma, montarse todo o tema. A Asociación Está das Pontes, que está velando polo patrimonio ese, leva peleando desde Dios, e hoxe non creo que vayan a suspender a voladura antes de que haxa. Entón, claro, no momento que va a haber a voladura vai ser un espectáculo, porque é unha cousa que non se ve todos os días. Pero quitando eso,
temos carencias en moitas no tratamento do patrimonio con figuras moito máis significativas para o patrimonio cultural e para o patrimonio de todos, e encima, que os patrimonios industriales son propiedade das empresas mayoritariamente, se non se fai moito antes, con moito tempo, agora pouco vai dar de sí o lío. É un tema moi complexo, Claro. porque ademais pertence a oportunidades, a ver a carbonización, todo o modelo de enerxía do carbono e todo eso foi brutal, foi invasivo, e o problema é que a descarbonización non se está aproveitando para facer algo con moito máis sentido, o sea, se está eliminando unha cousa e non se está plantexando realmente un uso posterior de todo eso, cando realmente podería haberlo. Eu sí que creo que pode haber un uso patrimonial dos espacios industriais. A mellor, efectivamente, non todo sirve para conservar, ou non todo tería sentido conservalo, pero sí que entendo que hai unha parte moi importante porque tamén é memoria. A memoria industrial tamén conformou a sociedade. E tal cual, pois, destrozou terreos e favoreceu outras cousas. Entón, sí que entendo que tería que haber unha posibilidade de que eso estuvese. Hai unha parte moi interesante do que están facendo, que teñen un parque da memoria, Toxo Verde. Non o coñezo moi ben, sei que, por exemplo, a través do Fondo de Transición Xusta están conseguindo fondos, por exemplo, para recuperar as rotopalas. Bueno, este tipo de cousas que son curiosidades, maneiras de traballar que é moi interesante que se conserven. Agora, como se está facendo? Un pouco sin molestar. Non sei se a ninguén ou molestando a todo o mundo, non sei moi ben como se está. Efectivamente, creo que non hai unha previsión de como é que vai facer estas cousas, todo se fai pois un pouco, todo sobrevenido, e iso sí que me parece moi preocupante. Hai unha... non hai proxectos que sexan capaces de de aproveitar, que creo que sí que hai un aproveitamento, unha posibilidade de aproveitamento. O estamos vendo as cousas que comentades, de como se están facendo en outros sitios. E o mellor, non sei se era a parte máis difícil, porque efectivamente as propiedades son privadas e resulta máis complicado, ou mellor estaba ben poñerlle man a esos temas que teñen moita máis complexidade para solucionar proxectos futuros, pois como os que adiantaba Manolo. O sea, todo o tema das zonas militares que están abandonadas e que poderían ter un potencial de uso civil enorme, porque as visitas que hai ás baterías, por exemplo, é un recurso turístico que non se utiliza, está mal plantexado, mal atendido, e, sin embargo, sigue atraendo xente, por exemplo. Entón, me parece un tema moi interesante, moi interesante. Sí que é certo eso, que non sabería moi ben como poñerlle límites ou como xestionar esa parte tan difícil da parte pública, política. O que si falta é falar máis ca xente, cas organizacións populares, que normalmente, nada máis que se lles fai caso cando están de acordo co que deciden os políticos. Se non están de acordo, suelen ir dándoselles de lado para que non participen ou para que non telas en conta, claro. Bueno, eu volvo outra vez a algo que acabas de dicir e que entronca con algo que tamén apuntei eu antes, que si son propiedades privadas, pero ti cando tes unha propiedade privada e tes que cinguirte á legislación que Tes obrigas, claro. Tes obrigas. Ti si compras unha propiedade, cómprala cos seus dereitos e coas súas cargas. Sí. Ti si herdas unha propiedade, hérdala cos seus dereitos e coas súas cargas. Pero estas grandes empresas son tan inteligentísimas que sempre compran dereitos, pero despois os deberes intentan colocalo, pois, ás administracións públicas. As administracións públicas son tan comprensivas e son tan boiñas que sempre acaban asumindo. E non nos esquezamos que as administracións públicas somos nós. O exemplo que poñeades en comparación de toda esta infraestructura militar
que efectivamente, sí, pois é unha cousa moi curiosa, tamén é como un exemplo fantástico do que foi a Guerra Fría, non? Todas as baterías e tal e cual. Eu digo vos unha cousa, ata agora tiveron moita sorte de que todos estes visitantes que imos por aí alegremente, sin saber onde poñemos os pés, non se nos veu abaixo unha desas galerías e non acabou sepultado aí, non sei, unha dúcia de persoas. Facilmente pode pasar. En ese caso, de quen é a responsabilidade? Xa sabes. Do exército. O exército, se é propiedade do Ministerio de Defensa, que fai que non está perimetrado todo eso como debe de estar? É así. Ou dos concellos, ou de quen? Home, que parece lógico que estuvera todo eso desafectado hai tempo para que... Da mesma maneira. Todo, claro. É que estamos falando de infraestructuras enormes, que teñen unha dimensión enorme, que afectan a moitas hectáreas. Agora, claro, a ver, a chimenea, as torres de refrigeración, a chimenea, bueno, digamos que hai 10 anos, 15 anos, 20 anos que están sin utilizar. Vamos a poñer uns cantos anos máis, que se lles note xa a vellez. Vamos poñer 40 anos. Dentro de 40 anos... Revirten ao público e hai que mañana hasta arriba abaixo. Si ninguén está encima co mantemento, de quen vai ser a culpa de que un día... Que non é barato. Levamos, como profesora, pareceme maravilloso, un parque de carbonización. Mira de nenos as cousas, as barbaridades que se facían cando todos dependíamos das centrais térmicas, do carbón e tal. Mirade nenos que tal e cual, e de repente, pataplof, aí está, unha clase inteira debaixo duns cascallos que acaban de caer porque non se lles... E quen se fai cargo deso? A pregunta é simple. Eso é moitísimo diñeiro. Estamos dispostos a investir neso? Pois ao mellor sí. E ao mellor non. E ao mellor hai que pensar, bueno, isto é unha tapa, vamos, quitamos fotos, facemos un museo, como Muro de Berlín, bueno, os cascallos, bueno, poñemos aí un cascallo nunha vitrina, isto pasou, eran construcións que se facían cunha utilidade, a utilidade xa pasou, e tiña os seus pros para, digamos, a comunidade que viveu aí estupendamente durante uns anos, e despois a herdanza que nos quedou de contaminación, de perda de paisaxe, de perda de comunidade, de perda de cultura. Hai un exemplo clarísimo. É para reflexionar, pero non é... a ver, de verdad, é que nos estamos volvendo fetichistas. E a veces hai que ser práctico, como decías ti, Emilio, un porto pois é isto, ten unha utilidade práctica, embarcar, desembarcar mercancías. Se acaba unha concesión, elimínase. Por qué? Porque non hai porto para todas as... A menos que estea afectada por outro tipo de legislación. Claro, non pode ser. É que estes días remataron de eliminar as balsas esas do Monte Neme, non? Esas que eran tan bonitas que a xente iba ali a bañarse, eran azuis ou verdes. Turquesa. Sí, pero xente estaba enfermando por bañarse ali, porque eso eran balsas contaminantes. Pero é que saían nos cartéis de promoción turística da Xunta. Claro, ao final houve que facer cousas que tal. En Alcoa, outro día había, por efecto do vento, os depósitos de tal, chegaba o vento, a area contaminada, a nin se sabe. Claro, é que as cousas teñen consecuencias, o que te dicía, se eso dentro de uns anos cae a torre, non sei que tal... A ver, pero eu creo que estamos partindo da base de que hai un proceso aberto para debatir que o que hai que facer con eso. E o problema é que non é así. O problema é que hai un proceso aberto que se lo están cepillando. Primeiro, hai un proceso de declaración de ben de interés cultural da chimenea. Hai un proceso, entón, está aí. Da chimenea. Ben, bueno, ben. Segundo, hai ese acordo plenario do 29 de xullo de 2025 que acorda por unanimidade, facer un proceso de revisión do que é a ordenanza de instalacións industriais. Para que? Para definir que como Endesa se vai a ir, a ver que o que se pode facer con eso.
Claro, e entón que é o que está pasando? Que Endesa se pasa eso por el arco de triunfo e fai o que lle dá a gana. Como fixo sempre. Desde que se montou aí, como fixo sempre. Entón, a mí o que me molesta non é que haxa opinións diverxentes. O que me molesta é que mentres que hai un debate social aberto, un debate social donde hai institucións, leía outro día tamén que o arquitecto o David Chipperfield, que apoiaba a declaración esta, que estaba de acordo con as reclamacións que fai este colectivo de As Pontes, sin darlle maior importancia a cada outro ciudadano. Pero tampouco non é un calquer, Entón, algo terá que dicir porque algo coñece. A través da Fundación Rías abrimos un debate. Nós aquí levamos media hora opinando e nos están tomando el pelo. Entendes? Porque en uno con 2 segundos le dan un botón e xa se cargaron eso. Se había que cargar eso cando se acordara que o que había que facer, xe que había que facer algo. Pero non como se están facendo as cousas. Porque en eso o que está indicando é que aquí mando eu. Ni acuerdo plenario, ni David Chipperfield, ni nada. Aquí mando eu. E fago o que me dá gana. Para que? Para que as industrias que veñan pasado mañá ali me paguen peaxe a min. E seguir facendo o que tal. Entón, eu creo que é unha discusión total e absolutamente viciada, Concho. Porque, claro, eu entendo o que dice Anxos, pode haber posturas diverxentes. Pode haber posturas diverxentes. E se digo, o tema de instalacións militares. Houve unha reclamación de concellos hai 40 anos, cando gobernaba o Partido Popular en Madrid, había unha proposta de modificación da Lei de Infraestructuras. A Lei de Infraestructuras da Defensa funciona como unha oficina inmobiliaria. E lo que tiene lo venden. Quixeron vender o monasterio de Montefaro, que ao final non o venderon. E ahora se está mañando con 3 millóns de euros. Que pagamos todas e todos. Claro. Pero Defensa non se quere desfacer del. Porque ten un acordo co Concello que é un acordo de cesión de uso, dice, eu cho deixo, mo mantés, e o diñeiro que meten as instalacións públicas. Non? Claro, perdón, as institucións públicas. Concho, cando se decía, paso a Xunta, que ali se pode facer unha iniciativa pública. Había que desafectar todas esas... Non, están desafectadas. Ai, sí, pero siguen cobrando. Están desafectadas. Todas as instalacións militares que hai, por exemplo, no meu concello, que é nada máis e nada menos co 25% do territorio de Ares, de 18,2 km², o resto son camiños, montes e instalacións, propiedade do Ministerio de Defensa. Agás dúas que se venderon, o Segaño e outra que compraron os tipos de Madrid, que querían facer ali un pequeno albergue e non lles deixaron. Bien, entón, claro, iba a comentar eu antes, cando estaba o PP gobernando en Madrid, o PSOE aplaudía de que se fixera o cambio para que en situacións como esta, por exemplo, falo das instalacións militares, que se permita pois o seu pase ou ben aos concellos ou ben á Xunta, que se faga un plan. Vos fixadevos, por exemplo, zona de Montefaro, baixado a Castelo da Palma, lanchas cara a Ferrol, zona de Doniños, iso, que pasa? Se o fan noutros países non se pode facer aquí. Pero claro, o que dice Anxos ten razón. Quen é responsable? O Ministerio de Defensa. Eu vou por ali, pois prácticamente cada 15 días por Montefaro. E aquelo está deixado da man de Deus. Quen é responsable? Defensa. Pero nadie di nada. Nadie di nada. De defensa somos todos tamén. Bueno, serás ti. Eu non son. Defensa... No. Que si ten que pagar indemnizacións son presupostos públicos, son de todos. Bueno, pero sí, o que somos todos é Facenda. Defensa non somos todos. No, somos todos a hora de aportar, que vai nos presupostos. No, a ver, pero era medio en plan de coño. Eu o que digo, e volvo ao tema de... A min o que me molesta é que cando as cousas... Cando hai un debate aberto, en lugar de tal, poñamos xa... Claro, porque... Eu, no caso do meu concello, cando se falou do mosteiro de Santa Catarina de Montefaro, tamén había xente que dicía, total, é un montón de pedras. Tamén hai xente que pensa así, Concho. O digo sinceramente, eu tuve debates con xente, logo eso, vamos a ter que manternos, non vamos a ter que manternos, non. Si é ben de interés cultural, hai unha norma aí, e hai que poñer diñeiro. Este ano, por primeira vez, se están invertindo 3 millóns de euros en facer algo que non se fixo durante 20 anos, desde que se fixo a cesión de uso, que é amañar o tellado para que non entren humidades. Pero falta por definir un plan de usos, iso é o que hai que facer. En países que son máis avanzados, nos queremos parecer a Europa en todo, e nesto todos son problemas. Entón eu digo, a mí o que me molesta é, con un debate aberto, con procedimentos tal, Endesa xa se cargou a nave esa, o almacén aquel famoso,
ahora se carga as torres, e pasado mañá se carga a chimenea. O... Entón, eu non son partidario de que as empresas fagan o que lles dé a gana. En Ponferrada, Para iso están os gobernos. En Ponferrada pasou máis ou menos o mismo. En Cubillos Claro. da Sil, ca Bueno. térmica de Compostilla, había asociacións que estaban en tal, non sei que tal, hasta que lle deron o botón, caeu todo e se acabou o programa. Claro, pero porque tamén, perdona, tamén é certo, e aí ten razón Anxos, a imaxe que ten a maioría das pontes é a imaxe da colonización pura e dura. Hai dos dibuxos de Xaquín Marín que son alucinantes, de cando se estaba, de cando empezaban a arañar todo aquelo, a levantar todo aquelo. Entón, eu entendo que hai xente das pontes que ten esa imaxe. Viñeron aquí, igual que en Cerceda, igual que no resto do sitio. Viñeron aquí, aquí estábamos nós tamén. É que dadevos conta Ese que banco desapareceron Claro. parroquias enteiras. Claro, Sí. claro. É como se che amputa unha parte da túa memoria, é dicir, é unha cousa tan brutal, tan non é que, bueno, expropiaronme a casa, pero bueno, desapareceu unha parroquia inteira ou varias. A parroquia de xa non, é un burato. Sí, As Anxos, intervencións- pero volar... As intervencións na natureza, sobre todo aquí, que as parroquias, hai núcleos, hai aldeas habitadas cada pouco, cada intervención que se fai na natureza, claro, implica... Pero digo, dinamitar as de Dios. todo eso tampouco non soluciona ese problema. Aí hai unha carga emocional, hai unha importancia tamén da nosa historia, tamén para mal, seguramente para non volver para que non volva a ocurrir. A mí o que me preocupa é que o que ocorreu foi porque Endesa acampou como lle dou a gana, e o que está ocurrindo é porque Endesa sigue acampando como lle dá a gana. Os vou poñer un... Tamén hai xente moi cabreada porque se está tirando a muralla do Arsenal, Claro, eu vou dicir unha cousa, porque a vivín. A enxeñería de minas que tiñamos nós, cando fixemos Como nós? con Imenosa, que facíamos no sector Ostra. mineiro, as minas de pozo, unha vez que se deixan de explotar, énchense de auga e se volven irrecuperables. Todos os manantiais que estás chupando e baleirando en canto a deixas, e unha vez comentando con esta enxeñería, decía, pero vosotros aquí, como facedes cos pozos e tal? E, coño, os pozos abandonan, listo. Dixo, non, ali estamos os pozos de explotacións mineiras, se sigue mantendo, se sigue achicando o agua, porque nunca se sabe si vai haber que recuperalos algunha vez para algo. Entón, Sí, esa é a diferencia. para ter auga. Esa é a diferencia. Restriccións de auga en Inglaterra, por exemplo. Outro tema interesantísimo. Por ¿no? exemplo. Claro. Por exemplo, claro. Pois hai que falar de todo eso, claro. Pois o deixamos para outro día, porque senón sí. Sí, bueno, pasamos para outro día, quero xa último, non? Claro, para outro día xa pero por favor, Anxo. para empatar. Dios. Porque outra cousa que ten que ver con Endesa é a presa. E sabedes que a presa, aparte de ser unha presa hidroeléctrica, é un depósito mineiro que ten aí. Ni se sabe. Eu o diñeiro que me costa manter a chimenea utilizaría Ni se sabe o que hai en proteger a pesa. a presa, limpala ou a ver que hai aí, que eso tamén é outro tema. Para empezar, quitarlle a concesión. Para O empezar. que sí se sabe é que hai esa sería a primeira parte, moitos seguramente, materiales. Ter un proxecto de usos despois claro. e en base a ese proxecto actuar. E sermos conscientes de que son infraestructuras estratégicas que nos pertencen a todos. Non podemos regalarllas a certas empresas que non lle vai interesar pois eso, mantelo como debe Os de estar, intereses colectivos, telo limpo, os etcétera. deles, Os intereses colectivos temos que defenderlos. son prioritarios, sí. Moi ben. Non hai aplausos de casualidade. Continuamos. Pero despois se mete aí no... E ahora facemos como a Autotune. televisión, que falan dos mortos en Gaza e a continuación anuncian un desodorante ou un non sei que inmediatamente despois para limpiar un pouco o ambiente. Entón aquí, para limpiar o ambiente este serio, vamos cas verbenas. Tóxica. Cas verbenas. Que están xos deseando aí... Bueno,
o tema das verbenas. A ver, eu non teño nada en contra das verbenas. Aí vamos. Ahora é cando vai repartir. Pero, cando estou ás 4 da mañá na miña cama intentando dormir e teño todos os altavoces enfocados, todos os altavoces da parroquia que está a outra beira do río, enfocados xusto o meu dormitorio, sí. aí sí que empezo a ter... Esta noite eu escoitei problemas. música, ás 4 da mañá se escoitaba música, non sei de onde viña, pero eu escoitaba música na miña casa. Non sei de onde había, que botaron foguetes tamén. Ás 4 da mañá, é o máis propio. Pero no Brao é así, ¿no? Que hai festa diaria. É que se escoita máis desde casa, Dios se Manolo todos escoita. os fines de semana ten en Ares, verdad? Bueno, pero eu que estou non digo dicindo, Anxos, a potencia que se usa nas verbenas hoxe en día é que non é que escoiten os da verbena, é que escoita o mundo inteiro, vamos, vai ser, a veces se escoita máis, ten máis efecto o ruido da verbena que o eclipse, joder. Por suposto, ten máis escoito eu mellor, seguramente que estou a outra banda do río, nese val que moitas casas desa parroquia que están de festa, con todo o dereito a pasalo ben, pero a min eu non celebro ese santo, teño que aguantalo. E, ademais, dame impresión, eu non é que poña moito a televisión galega, pero como me cadra de que sempre estou cociñando e meu pai ten a televisión encendida, e non sei por qué, das canles preferidas é a TVG del. Ten 85 anos, cuidado. E claro, eu vexo que están promocionando ese tipo de cultura. É dicir, hai unha asociación xa de cultura galega igual a cultura verbeneira, que a min chócame moito. Todos os programas que teñen música é música verbeneira, música que non é música orixinal, non son cancións ou melodías compostas por eses potentes grupos musicais, sino que son repeticións de música comercial que, bueno, comprarán os dereitos para cantar ou non sei, pero desde logo é música de fora que le repiten co seu espectáculo, todo moi respetable, pero iso é o seu negocio privado. Están facendo unha promoción destes grupos de música e da cultura verbeneira que a min pareceme algo indecente e, sobre todo, pareceme moi mal esa identificación de cultura galega igual a cultura verbeneira. Xa non hai máis para eles. Sin embargo, vas ao buscador, pos verbena galega que che sale. Non sei. A un proxecto que é antítese precisamente deso. É unha cooperativa, cultura activa, que hai 10 anos puxo a funcionar un proxecto que era verbena galega, que era un formato completamente distinto. Era un formato con un grupo de música folk, con marionetas para as nenas e nenos, con rollos de maxia, cunha banda de música que recorreron os gaiteiros, e depois ao final, con unha verbena con música en galego, ou DJs con música en galego, que salía pois aproximadamente polo 20% que costa unha actuación de calquera destas dúas macro historias de autotune e demás historias, non? Entón, aí hai un debate aberto que eu non sei como se vai a sustanciar, non? Pero a asociación que comenta Anxos tal, eu creo que porque efectivamente no seu afán desgaleguizador que ten a televisión galega xa se foi este formato, perdidiño. Eu coñezo, teño amigos no mundo da música, algún deles metido nun formato non tan grande como estas orquestas que nos vou facer propaganda aquí, polas cales se pelexa todo o mundo, pero que ele me dice que está notando que hai unha especie de regresión. Por que? Porque xa non hai nada que ofrecer. Non, é Se ofreciche 50.000 vatios de potencia. Claro. Se ofreciche un rapazo ou unha rapaza que agabea por unha corda que cae encima de non sei que, ou que fai todo menos música para que a xente se quede apapostiada, mirando por aí. Porque, efectivamente, a verbena se convertiu en lugar, en troques de un lugar para divertirse, para bailar coa música, un lugar para
a papostearse, ali para estar mirando, a ver cal é o que me poden ofrecer hoxe. É a televisión, é o formato televisivo. Ben, entonces, iso é malo para o mundo da música, porque incluso en algúns deses formatos música hai pouco, son todo efectos, etcétera, etcétera. Despois, que tipo de música? Unha música maiormente masculinizada e cuidado, machista, machista e noxenta. O sea que hai que ter un peito a veces para escoitar, aínda que, porque eu este ano intentei nas festas de tal, e aos 5 minutos fume. A música e o espectáculo machista tamén. Claro, exactamente, todo, porque a figura... A cartelería, ves a cartelería e se vestida. Claro, e depois a figura, que si las chicas non sei que si... Toda esa historia. E de música, absolutamente nada. Entón, miro ao meu arredor e dixo, canta xente está bailando? Deus. Que tipo de público está aí? A xente que están as veciñas e veciños que lle pagaron aos ramistas cando lle van a pedir polas casas? Maiormente non. Grupos de xente que ven de fora, que son os fans, que traen eses churros que pon orquesta non sei que, orquesta as bandeiritas, que quedan espaleadas no campo da festa ao día seguinte e que temos que ir a recoller cos cartos de todas e de todos. E depois, en algún sitio, a mí facíame gracia hai anos cando sale unha gran noticia. Concello de Ourense, 60 veciños, me parece. Organizarán 4 días de festa con orquesta X, Y, Z, tal. Como é todo iso? Non, unha empresa que o fai, que hai un alquilo campeiro, ali, a empresa trae, sabe que move xente, e se vai con o diñeiro. Nun lugar do meu concello, durante anos estuveron con o formato de grandes orquestas. O sitio máis pequeno de Ares facía as festas onde viñan as orquestas que máis... Porque hai competencia. Hasta que un momento que dixo a xente, oye, eu estou poñendo diñeiro para que todos os anos. París de Noia, Panorama, el Combo Dominical. Non digas... Me da igual. Todos os músicos teñen dereito á vida. Para que veñan de tal sitio tal e tal outro sitio a pelexarse. Un sitio nun bus, con un sitio onde non hai ningún bar, fíjate ti, dicen. A ver, pregunto eu, o retorno de todo isto cal é? Porque ten que haber un retorno. Porque se onde tes unha hostelería, pois ainda queda xente despois e tal, ou xente que ven que hai un restaurante e veñen a picar algo antes da verbena e tal. Cal é o retorno de todo iso? Non é retorno ningún. E depois, remato, se manexan unhas cantidades obscenas, alucinantes, porque eu este ano dixeronme unha que quedei, dixen, bueno, eu estou nunha sociedade que facemos actividades durante todo o ano e non manexamos nin o 20% de todo ese diñeiro, que temos que repartir religiosamente, vendendo rifas, bocadillos, e poñendo diñeiro do noso peto. Eu creo que é obsceno que en 3 días fagamos unha programación que chega a tan pouca xente, hai que darlle unha volta a todo eso. Con ese diñeiro, que sei eu que fai algunha comisión, faz un mes de actividades para todo o mundo, con hinchables gratis para a rapazada, con mómaros que sallan por aí, con concursos de non sei que, con deportes e tal. Te quedas con todo, con grupos da contorna que poidan tocar ali, que están ensayando todo o ano. Eso fixemos nos eventos. Vale, entonces. Nos eventos que fixemos en Ferrolvello, a organización e o programa era exactamente claro, eso. Entón, se poden facer verbenas perfectamente con... Que pasa? Que a xente que trae a eses grupos depois ten que cobrar as consumicións en condicións, o sea, os precios non son precios populares, son precios menos populares. E hai un montón de xente que compra eses... claro. Que compra todo o invento. E parte da festa paga toda a estrutura que se monta, os chuches que veñen, os hinchables e toda a historia. Con algunha rara excepción, exixíamos aos grupos que actuaban en verbenas e sesións vermú e tal, non sei que, un porcentaxe de máis do 50% de música en galego. Se foi cumplindo. Porque os hai moitísima xente por aí que che fai un espectáculo así, con música en galego sin problema ningún. E limitamos absolutamente a potencia. Sí, esa é outra historia. Sobran millóns de vatios. É que a historia é, claro, que o son costa cartos. Entón, se ti montas un equipo de son perrelleiro e lle metes caña, ainda é máis perrelleiro.
si montas un equipo de son decente, podes darlle menos potencia e se escoita perfectamente mellor e máis claro para todo o mundo. Non é cuestión de potencia, é cuestión de que sean bons os equipos tamén. Sí, pero que pasa? Pero depende Que hai que onde o asustar. metas. Hai sitios onde 40.000 vatios é tal, porque con 5.000 vatios é suficiente. É o que che estou dicindo. É que con 40.000 Porque vatios estás vibran nun as casas. recinto amurallado, É que claro. vibran as Claro. casas, esa é a cuestión. Que pasa? Que tío que vendes é 50.000 vatios de luz, 40.000 Claro. vatios de son, pantallas gigantes, Sí, sí. luces de colores, E fuegos a de xente vai ali artificio. a quedar así pasmada mirando Quedas a sí. Entón eu Non digo, podes quedar de outra Eu maneira. digo, Claro. as festas Imposible. patronais son para que a xente disfrute, Claro. fundamentalmente Da a parroquia. xente da parroquia, que é a que pon o diñeiro. Pero hai outra, Entón, eu hai fago outra esa cuestión chamada. que mira que presumen agora tanto de orquestas, de que hai moitísimas orquestas, que se fai moita música nas parroquias e tal, non sei que menos, cada vez menos, porque están Facenda tamén está detrás de todo ese mundo, o sea, que é unha cuestión importante. Pero se un ves as orquestas grandes, as orquestas que petan por aí, e o porcentaxe, xa non o tema do machismo, o porcentaxe de mulleres que hai é moi baixo. Os músicos... O necesario para que cumplan a función que A queren que maioría cumplan, son claro. unha ou dúas que cantan, ou Claro, tres, claro, pero depois claro, músicos claro. que sean mulleres, moi poucos. No, Casi incluso todos os Para min, músicos son homes. teño que reconocer que levo moitos anos facéndome a pregunta de si realmente Galicia é tan verbeneira, porque isto non é un modelo actual de hai 4 días. O fenómeno orquestas levanos funcionando, o fenómeno este modelo modelo. do que estamos a falar e a cuestionar, este modelo de verbena que quero extrapolar tamén ao modelo festivales. Estamos copiando modelos que non teñen nada que ver con nós. Claro. Cando hai posibilidades de facer cousas autóctonas, traer cosas de fora, porque é unha oportunidade na vida, bien, vale, estupendo, pero eu non lle vexo ningunha virtude a isto. Isto de ir aos sitios por ver, e dice, bueno, pues vamos a ir a escoitar ao combo dominicano que ten tanto éxito. Bueno, igual, vou non decir, me pareceu vomitivo, francamente. O sea, todas as cancións eran iguais. E a sorpresa era que di Manolo, a xente miraba. Como a xente mira? Pero entonces non vires a bailar. Non, a xente vai, a xente ven de fora, ven cos seus autobuses, ca súa bebida, ca súa comida, o sea, o retorno eu creo que é inexistente. Todo o contrario, ademais de pagarlle a esa orquesta con precios abusivos, cun espectáculo para min de baixa calidade, o sinto, luz, son, non hai nada máis, hai machismo, hai carteles que solo salen cachas. Por que non salen os señores igual? Pregunto eu, a ver, se ese objetivo visual, pois todos igual, todos aí en pelotas, e no escenario igual. Non vendas carne, venden, o sea, non hai creatividade, facer versións de cancións que de outros, non lle vexo o valor cultural, non lle vexo, o sinto. Eu tampouco. O sinto. Entón, bueno, efectivamente, a idea que tiña a verbena galega era recuperar o que eran as nosas verbenas antes. Sí. Non agora, non este modelo. Igual que o modelo festivales non ten nada que ver. Me parece algo deleznable, que ganan 4, que maltrata aos nosos músicos e músicas, moitísimo, ademais, que só ven cumplir cuotas de participación e castigan aos nosos intérpretes ás peores horas, nos peores escenarios, cando non hai ninguén, se hai 5 escenarios o máis lonxano onde van a estar, ás 3 da tarde, a pleno sol, cobrando unha miseria. Conseguiron os grandes festivais estes que a xente pague un espectáculo un ano antes. Sí. Sin saber cartel, ollo. Un exercicio de fe alucinante. Sin saber quen vai ser o cartel e compras as entradas. Exercicio de estupidez máis grande, aínda que teñas confianza cega en quen organiza. Pero ti que sabes o que vas facer dentro dun ano, podes estar, non sei que. A ver, pero non sei, non, son modelos que non. Eu comparto tamén o que decides vos, pero creo que hai un, é dicir, eu se quero pagar 150 euros por ver a Eric Clapton, pois os pago. Sí. Non. Agora, se eu dou 100 euros para a festa do meu povo e nada do que hai ali me deixa satisfeito, nin as actuacións, nin nada, algo está fallando, é diferente.
Entón, eu entendo que a festa é un lugar onde hai xente que deixa moitísimo tempo, chapó por esa xente que traballa nas comisións durante todo o ano, chapó, pero eu digo que igual que podo recoñecer eso, tamén quero poñer sobre a mesa a necesidade de darlle unha volta. E ese é un formato que ten caducidade, non hai nada que ofrecer. E a xente vai se cansar, entón, antes de que se canse, retornemos un pouco e vayamos a unha cousa máis plural, máis aberta e máis participativa, que é para o que son as festas populares. Se non vas a un concierto é diferente, se sabes que vas ali e subvencionados. Claro. Que non hai as festas populares non teñen o nivel de subvención que teñen os grandes festivais por parte das autoridades. Que esa é outra, que aparte de que a xente paga un ano antes o espectáculo que non sabes aínda tal, aínda encima as subvencións que levan pa nota, como do camiño son do camiño, esas cosas que unha pasta indecente. E sin embargo, as comisións patronais e tal, pois teñen que menearse, pero moito, claro, o sea que... Bueno, pasamos de tema. Home, que nos quedaba? Xa diches toda a caña. Non nos queda nada. Non nos queda nada. Non nos queda tempo. Sí que nos despedirnos, quedan ainda 10 minutos. 10 minutos? Ou 10 segundos? Xa acabo de preguntar. Non sei. Xa quedache a gusto, xa repartiche estaca. Plenamente. Vale, entón ahora vamos pola seguinte, polo do voto masculino, que non o hai nas orquestas de casualidade. Non lles fai falta, xa son maioría. Nas orquestas non lles fai falta, son maioría. Bueno, precisamente, si nas parroquias se paga por familia, por casa para que xe festa, é a mesma idea. Sí. É a mesma. É que a familia ten que ser. De volver para atrás toda esta cultura do individualismo, liberalismo, de un individuo, un cidadán, volve para atrás e agora xa non somos individuos, sino que somos parte dunha familia. Sobre todo individuos. Quen recuperar valores tradicionais que están perdidos. Que ten que votar esa familia é o pater familia. Estou me perdendo, Podes concretar máis? Podo concretar de que hai unha tendencia que ven, como non, de Estados Unidos, ese lugar que nos pensamos, o que decías ti antes, lugares máis civilizados que a nós, máis adiantados. Non me refería a Estados Unidos. Que eran moito máis adiantados, la cuna de la democracia, tal e cual, queren nos quitar o voto ás mulleres e volver outra vez a esa idea de o cabeza de familia, que é un home, que é o que decide, a postura política desa familia e todo, porque todos os demais membros da familia estamos suxeitos a él, como non temos dereitos. Isto é un proxecto que decides que hai, non é que non miren nada. Sí, hai. Os MAGA e os ultracatólicos, en fin, todo o trumpismo está promocionando eso, claro. Están quitando o voto as minorías que son mayoritarias en moitos casos. O proxecto legislativo que teñen para cambiar o voto está claro, porque vai a dificultar enormemente, sobre todo, o voto das mulleres e das minorías. Porque para poder votar, tes que ter o pasaporte non o ten todo o mundo, no teu pasaporte vai aparecer si tes... aparece o teu apellido, non corresponde co que teñas porque cambiaches o apellido a casar, por exemplo. Entón, hai un tema que recurrentemente está aparecendo nas nosas tertulias e é precisamente o tema de como se están socavando principios imprescindibles de participación cidadá, como é o voto. O de votar, que lle están quitando importancia, o voto non vale, todo o que sale é unha mierda, as votacións son todas ilícitas, sempre hai algún chanchullo por detrás, iso todo o que se está traslucindo. E agora, este movimento de wife trap, que é tan bonito e que cocinan 50 horas para atender a familia, mentiras podres todas, pero bueno, en calquera caso, todo este movimento que a muller nos volve a meter na cociña outra vez. Bueno, iso pasame a min. Sí, bueno. Estou me dando conta. Estás dando conta que volviches. Estás despertando a miña conciencia. Pero se quixeras cortalo, cortaríalo. Nadie estaría esperando que... Quen elesiu este tema? Elesino eu. Anxos? Mira, se chegamos a ser nós o que estaríamos escoitándose. Mira de unha cosa, isto que acabas de comentar é super interesante,
porque como casi todo como todo o que dis, querida Ana, é moi interesante, pero a min sempre me dou que pensar isto de as mulleres de moitos países, isto debe ser unha tradición xermánica, cambian o seu nome, isto a min tamén me parece algo traumático, cando casan. Cambiar o teu nome é parte da túa identidade cando casan. É dicir, ti tes que ter o mesmo apelido que o teu marido, porque vades formar unha familia xuntos. Ti tes que ter o mesmo apelido que o teu marido e os fillos que teñades. Pero iso é unha maneira tamén de anularte como persoa, de borrar parte da túa identidade. Claro. Eu sempre me preguntei, como estas mulleres que viven en sociedades máis avanzadas, máis democráticas como e tal, supostamente non se dan conta desto. E aquí, bueno, pois é a tradición máis latina de as mulleres, aínda que vivindo nunhas estructuras patriarcais e machistas e tal, sempre temos o noso nome. E ademais, no noso nome está o nome, o apelido do noso pai e da nosa nai. Eu non son Anxos García, eu son Anxos García Fonte. Claro. Porque, claro, para min é moi importante eso. E agora ainda se avanzou neso que podes alterar a orde, o sea, ainda cima tes máis avances. Pero agora que o estás contando é que utilicen eso como arma para quitar o voto ás mulleres, ten todo sentido. Claro. Fíxate. Sí, Claro. Somos moi peligrosos. O feminismo está sendo un movimento moi peligroso. Claro. E teñen que paralo de alguna maneira. Ahora, bueno, aparte é que teñen que parar a posibilidade de que perdan unha votación. Claro, é que así o van a parar, porque realmente mayoritariamente a poboación femenina son as mulleres as que están opoñéndose a todas as cosas. E que realmente está recortando, a mellor parte das cousas que empezan a recortar son dereitos que as mulleres levamos loitando por eles, son sociais. Pero somos as mulleres as que estamos loitando polo dereito ao aborto, por exemplo, que se están cargando moitísimas dos estados de Estados Unidos. E claro, realmente acaba sendo un peligro. E se cuestiona o voto da muller. Xa no inicio non era intelixente, como íbamos a saber as mulleres o que había que votar? Este día na ONU, e agora igual. Na ONU se retirou a delegación americana, se retirou da comisión, porque os franceses fixeron un comentario público dicindo que Estados Unidos estaba perdendo o ser un faro da democracia e todo eso, que eso non era certo. Estaban perdendo toda aquela imaxe que podían ter de avanzados no aspecto democrático, todo o que estaban perdendo. E a delegación yanqui se levantou, se largou, se non se retiraba. O sea, están intentando cargarse as institucións. Bueno, sabedes que ahora... Bueno, se as cargaron definitivamente. Sí, a Corte Internacional Penal, que realmente están intentando socavar todo o que son calquer tipo de control sobre o que les fan e externos, efectivamente. Eu iba un pouco aí o que está comentando Ana, non? É dicir, todo isto dentro dun contexto que é o que está pasando de fascistización. Manolo. Si, pero levo moi tempo, non te crees, Levo 3 horas mirando como, antes de empezar a tertulia, como vou decir isto, tal. E de regresión dos dereitos nos USA, non nos debe de extrañar, o cal non quere decir que non nos preocupe, pero non é extraño, é parte de todo eso, non? Como a parte do que é a colectividade latina, etcétera, etcétera. Tamén teño que decir, eu creo que xa comentamos nesta tertulia no seu momento, cando foi o asesinato daqueles que matou esta policía paralela que teñen e toda a historia tal, houve un movimento importante. Está habendo unha contestación nos Estados Unidos. Que pasa? Que canto maior é a contestación, máis afoga con cousas que nunca pensamos que poideran pasar. Claro. Pois, por exemplo, o que dixo ainda onte, que como dixo que lle iba a facer? Le voy a meter unha paliza a Irán, como dixo? Que iba a bombardear outra vez? Le voy a meter unha paliza... O sea, diste... E o están facendo. Claro, pero... Sí, pero a que desnivel, a que degradación chegou a linguaxe, que eso non, a veces non o din ninguna pandilla dunhos rapazolos que estén nun bar tomando. O sea, a linguaxe non chegou a un punto tan degradado como un señor que pasa por ser o que dirixe o final do mundo. Entón, eu non lle quito importancia, todo o contrario, non? A esta nova medida que pretenden facer, pero é un síntoma dun todo. Sí. É un síntoma dun todo, e entonces, claro,
O problema que hai en Estados Unidos é que... Eu non sei se non é un síntoma ou é un dos obxectivos, porque se nos quitan o voto as mulleres, teden conta que quitan o voto a metade da humanidade. Que sí, a ver. É condición dun plumazo. Dun plumazo. Pero non solamente eso, sino que teñen que reordenar, reordenar no sentido de eliminar as parellas que non son familia al uso. Pero ese xa os eliminan Pero de contar. Que xa o están facendo. Eso xa está. Por eso digo está, que tamén o están facendo. Claro, que bueno. é unha regresión absoluta ao modelo de sociedade. Sí. Absoluta. Claro. Sorprendentemente, que as mulleres que propoñen isto en Estados Unidos son as que están en posición de poder falar, Claro. posicionarse, Claro. o sea, que é asombroso. Porque elas pensan que eso non vai con elas. Claro, a ver, vale, Cuento elas la criada non é unha distopía. Elas Está aí. conservan os seus privilexios. Claro, Sí. mentira, pero Hasta que os realmente perden hasta que os tamén. perdan, porque os perderán Se está exactamente vendo igual. que despois de que cumplen a súa misión de malvadas na legislación, no grupo No de entramado. Trump, as despejan. Claro, O sea que, claro. en canto son malas A demais... ver, en todo fuera. caso, eso tamén acontece porque ao marxen do que está pasando nos propios Estados Unidos, tamén, si miras para o resto do mundo, hai un clima que permite Sí. que relativiza tamén todo eso. É dicir, isto está pasando porque hai unha vaga que ven, que abreu tal. Aquí xa se cuestiona todo. Os dereitos que estaban conquistados, Sí, os non hai laborais, nada consolidado, os sociais, os do feminismo e tal, todo isto fuera, hai que, decir, aires de Sí. de Eso motosserra. se chama fascismo. Exactamente, Non ten outro. exactamente, iba a dicilo eu, pero está ben que o digas. Pero, Sí. non queda No, igual no. quen o diga. No, porque eres máis maior que min tamén xo permito, que senón... Eso sí que Pero non bueno, sei se cho eu digo que en permito. todo caso é tamén unha razón de máis para rearmarnos. Claro, É dicir, claro. todo isto non o convirtamos tamén no de que eu sempre digo con xente coa que falo que di, non ves, non hai nada que facer, todo, ahora aquí, eu non sei que... Non, o problema é que está todo por facer. Entón, Claro. poñámonos as pilas, poñámonos as pilas e espabilemos, nada máis. Os dereitos sociais conquístanse, pero hai que estar todos os días velando por eles. Sí. Non están aí escritos nunha carta magna e tal, igual que No, vienen... algúns que están escritos No, nas cartas bueno, magnas duran 10 exactamente, minutos igual. O sea, exactamente. a coña é que mentras goberna a pseudo-esquerda ou a esquerda ou xente con unhas ideas un pouco máis sociais, costas de Dios arrancar dereitos. As de Dios. Pero depois perdelos costa nada, absolutamente nada. Un consello de Facilísimo. ministros. Claro. Sí. Facilísimo. Ou un golpe de Estado. Blando, semiblando, Sí. endulzado, chámate como Sí, queiras. sí. Por certo, Judicial, queres decir? No. sí, Tamén, outra taxa. non me comprometes, Emilio. Quería dicir unha cousa que ten que ver cos dereitos e tal, tamén co dereito de opinión e co dereito a contar a verdade. Mañá, nos xulgados de Ferrol, vai ter lugar unha vista contra un activista Bruno López Bruno Teixeiro. López por defender a capa e espada os dereitos do povo palestino e chamarlle ao que é xenocidio. Entón, eso tamén é importante. Sí, que o acusan de antisemitismo, cando o que realmente fixo foi antisionismo, clarísimo. Sí. En todo caso, tamén é como se retorcen xa todos os conceptos para, no fondo, decir, vamos a por isto. Sí. Hai que estar mañá ali. O chamamento é as 10:30, me parece, non? 10:30 ali nos xulgados de Ferrol. E con isto rematamos por hoxe, amenazamos con volver, eso sí, dentro de 15 días ou antes, se nos poñemos a elo, tontos. claro. Grazas a todos por vernos e escoitarnos, podedes seguirnos nas redes a calquer hora, en calquer momento, de día, de noite, non sei que, porque estamos aí sempre. Ou podedes seguirnos cando nos vexades pola rúa, se vos parece mal. No, pero que sigan moito no, pero tampouco. tomamos algo, eso Sí, sí, mellor eso. que nos Sí, sigan sí, que nos sigan, sí. que nos sentemos a Bien. tomar algo. Bien. Bo día. Bo día. Bo día. Bo día.